Coa chegada da primavera, as avespas asiáticas volven a invadirnos. José Meijeras, aficionado á apicultura, contanos curiosidades sobre as avespas asiáticas e amósanos como facer trampas para eliminadas. Damos paso ao reportaxe. Hola, somos reporteros en red e hoxe estamos con José Meijeras, aficionado á apicultura. Como podemos diferenciar a avespa asiática de outras especies? Bueno, pois a avespa asiática, unha das características máis grandes que ten a avespa asiática é que é máis grande que as avispas que temos aquí no país, e outra é o color. Sabedes que normalmente as avispas son de color amarillo e negro, todo de riba a baixo, e a avespa asiática é toda negra e solamente ten na parte de atrás do abdomen unha franja amarela. En que afecta a avespa asiática nas colmenas das abellas? Bueno, principalmente que a avispa asiática aliméntase de insectos, entre as abellas, e outra, o máis importante de todo é que cando van ás colmenas a coller as abellas, póñense diante da colmena e non deixan sair as abellas para fora. Entonces as abellas nin crían correctamente, nin se alimentan correctamente, e cando son moi amenazadas polas avespas asiáticas, o que fai é acaban morrendo a colmena. Dende que ano e como entrou a avespa asiática en España? Bueno, según os datos que hai, hoxe en día a avespa asiática entrou no 2004, entrou en Francia, viña da zona de Asia nun contenedor de kiwis, e foi correndo todo de Francia, pasou a España. Os primeiros datos en España son do 2010, e aquí en Galicia no 2012, 2013 é cando empezamos a topar xa algúns censos xa de nidos, non? Hoxe en día pois está declarado como unha especie invasora, entonces xa temos que tomar outro tipo de medidas. É máis perigosa a picadura da avespa velutina? Bueno, a picadura da avespa velutina é igual de peligrosa que a de calquera outra avespa, non? Únicamente o que é o picor é un pouco máis fuerte, e claro, temos que ter cuidado, os que son alérxicos ás picaduras, tanto de abellas como de avispas, pois ter cuidado coas picaduras, claro. Que nos recomendas si vemos un niño de vespa velutina? Bueno, se vemos un niño de vespa velutina, o primeiro que hai que facer é avisar. Hoxe en día en Galicia todos os concellos teñen traxes especializados e material especializado para matar o niño, non? O que nunca debemos de facer é meternos con elas, nin intentar facernos nada para acabar con elas, porque pode ser peligroso. Se vamos ali a facerlle o nido, pois entonces o que pode pasar é que nos piquen e entonces teremos problemas. Avisar sempre ao concello, hai quen avisa ao concello, hai quen avisa ao 112. Se hai unha zona onde hai unha asociación de apicultores, pois os apicultores tamén están preparados para erradicalas, pero nunca tocarlle e sempre avisar. Como podemos frear a súa invasión? Iso é unha pregunta un pouco complicada. Vamos a ver. A vespa velutina hoxe por hoxe está declarada como invasora. Eso que quere dicir? Que é un insecto que veu de fora, que ven de outro ecosistema, e no noso ecosistema, na cadena trófica, non ten depredador. Entonces, ela come, pero non ten cana coma. Entonces, a maneira de acabar con ela é mediante trampas, mediante acabar cornidos, e esas historias, non? Entonces, hoxe por hoxe, acabar cornidos é acabar con elas, é a solución que temos. Ou aprender a convivir con elas, que é outra opción. E para rematar, podes ensinarnos a facer unha trampa? Home, claro, como non. Bueno, pois entonces vamos a facer unhas trampas caseiras aquí, non? Todos temos na casa unhas botellas vacías de un refresco conocido, non? Entonces vamos a facer dous tipos de trampas, unha de embudo e a outra de embudo lateral, vale? Entón, por aquí por riba da etiqueta, o primeiro que temos que facer é cortar a botella. Se non podemos nós, pois pedimoslle permiso aos papás ou aos abuelos. Exactamente. Quitamos a etiqueta
Despois temos que apañar eso. Agora o vento está nos facendo unha mala pasada. Agora collemos, máis ou menos por aquí, vedes que ten unha outra moldura, pois na mitad desto facemos un buraco e xusto enfrente facemos outro buraco. Xa temos os dous buracos. Agora collemos un cacho de cordel, así máis ou menos de 60 centímetros aproximadamente, metemos por aquí, por dentro, facemos un par de nudos para que non escape. É unha trampa moi sencilla. No mercado hai trampas xa a vender e a Xunta, as asociacións de apicultores, xa lle está suministrando trampas especiales e líquido. Que pasa co líquido? Co líquido é moi caro. Entonces, para ter na casa, pois é un bote un pouco caro para isto. Entonces podemos facelas, é unha maneira de reciclar as botellas de refresco, e aparte tamén decoran no xardín, non? Sí. Vale, xa temos isto, mirades que é como un caldeiriño, non? Entón agora collemos e poñemos esta parte para baixo. Aí está, a trampa feita. Agora dentro da trampa botamos o cóctel, O cóctel, eu aquí é o cóctel que utilizo porque nesta época estamos xa a finales do inverno, principios da primavera. Entonces as reinas que están hibernando salen para fora. E ao salir para fora o que necesitan é alimentarse polo proceso de hibernación para empezar outra vez a formar a colmena. Entonces necesitan moitos azúcares e son moi larpeiras. Entonces collemos, eu neste bote botei cerveza. Ten que ser unha cerveza que teña un pouco de aroma. Non vale cerveza de oferta, porque eu estou utilizando Estrella Galicia 1906, que é unha cerveza fuerte. Boteille zume de arándanos, boteille un pouquiño de vermú rojo e despois boteille 2 culleradas de mel, Dámoslle un pouco de cóctel. Exactamente. Botámoslle un pouco de cóctel. Entonces elas, como son moi larpeiras, entran para dentro da botella e póñense a libar neste cóctel e xa non dan a salir para fora, xa quedan aquí mortas. Unha vez pasen 15 días, 2 semanas ou así, collemos, miramos, está moi chea de avespas, pois tirámola, senón quítase isto para arriba, vacíase o líquido, métese un líquido novo e queda a trampa outra vez para facer a súa función. Bueno, pois entón agora vamos a facer outro tipo de trampa, que é, como falamos antes, a trampa do embudo lateral na botella. Collemos outras 2 botellas de refresco para reciclar, e pola parte de arriba desta facemos o mesmo corte que fixemos coa outra. Este cacho reservámoslo para outro tipo de cousa que queramos facer. Xa temos o embudo, entón agora nesta botella vedes que temos a tapa posta, quitamos a etiqueta, e máis ou menos por debaixo deste borde onde fixemos antes o corte temos que facer un buraco para que entre a rosca, vale? Entón aproximadamente facemos con cuidadiño o buraco. Aí está, xa debería de enroscar, vedes como xa quedou enroscada, e agora collemos o cordel e facemos o mesmo, máis ou menos collemos un cacho de cordel de uns 50 centímetros aproximadamente, collemos a tapa, facemos un buraco á tapa, metemos o cordel. Isto son todo manualidades. Vamos a botar o cóctel. Xa vos digo, o do cóctel é algo moi aleatorio, ten que levar unha base moi dulce, ten que levar un alcohol, calquera bebida alcohólica valería, porque as abellas, ao levar alcohol, xa non entran dentro da trampa, e o zume de arándanos é porque as velutinas gustalle. Entonces
digamos que é unha forma de facer unha trampa selectiva de que solamente entren as avispas asiáticas. E aquí temos xa dous tipos de trampa, a de embudo lateral e a de embudo de arriba a baixo. ¿Dónde tenemos que colocar la trampa? A trampa, bueno, recomendable unha altura máis ou menos de 1,50 m, 1,50 m, pois máis ou menos que nos dea así pola cara, así, a esta altura. Recomendable os frutales nos camelios, os frutales que teñen flor agora, por exemplo, os ciruelos, os pexegueiros, os camelios, neses árboles que teñen flores vistosas, pois aí é onde podemos colgalos, é onde podemos combatila, porque xa dixo, o máis importante é combatila e erradicala, porque aparte de que come moita fruta, pois acábanos coas abellas, que é un insecto dos máis importantes que temos. Vale? Muchas gracias. Moitas gracias a vos.